Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, nos preparados para abrir unha nova semana de tertulia. Como é habitual, repasaremos o que está a dar de si a precampaña de cara ás eleccións europeas do 25 de maio. A noticia hoxe é que José María Aznar non estará apoiando o seu partido nesa precampaña, na campaña electoral, aínda que, como dicía hoxe, lle tería gustado moito dar un mitin co seu amigo Miguel Arias Cañete, o cabeza de lista do PP. A outra protagonista da xornada é Isabel García Tejerina, atado agora número 2 do Ministerio de Agricultura, man dereita de Cañete, e dende hoxe xa nova titular do departamento. Sobre o proceso soberanista en Cataluña hai dúas cuestións que comentar. Unha en relación con ese clima de crispación que denuncia o líder do PSC, Pera Navarro, logo da agresión que sufriu onte mentres participaba nun acto privado en Tarrasa. E logo está a noticia de que hai 10 xuíces que están traballando o parecer por iniciativa propia, redactando un borrador de constitución para unha hipotética Cataluña independente. Bueno, son cuestións das que imos falar hoxe, tamén das eleccións o reitorado da Universidade de Santiago, que ten xa novo reitor, o catedrático de Matemática Juan Viaño, e para iso están hoxe connosco a xornalista Carla Reyes. Que tal, Carla? Moi bien, encantada. Un día máis. O técnico de Navantia, Xavier Carro. Que tal, Xavier? Benvido. E o editor Pepe Arias. Hola, Pepe. Benvido tamén. Bueno, pois se vos parece, como é costume cando temos temas locais, empezamos polo máis próximo, as eleccións o reitorado da Universidade de Santiago, que gañaba, como dicía eu, Juan Viaño, gañaba por un feixe de votos, moi pouquiña diferencia co seu rival Antonio López, catedrático de Dereito Financeiro e Tributario. Hoxe pasaba xa por aquí por Correo Televisión o novo reitor, non o ten doado, hai que diciro, non? Está as universidades nunha situación moi complicada, en particular a nosa, pois pola elevada débeda que arrastra, así que ten moitos retos aos que darlle resposta. Bueno, eu quero saber que valoración facedes vos dese resultado tan axustado. Xa se vía na campaña que estaba a cousa moi parella, efectivamente así foi, non? Un feixe de votos, e a diferenza estivo no apoio do estudantado ás propostas de Viaño, do persoal en situación do profesorado en situación máis precaria, non? Aí estivo quizáis a diferenza. Vou comezar por Pepe, non sei como vesti a elección de Viaño. A ver, eu penso que o titular é basicamente a baixa participación, non? Foi un proceso onde tamén aconteceu en Vigo, non é algo que acontecera só na USC. Aquí un pouquiño máis de participación, non? Un pouquiño máis, pero bueno, ainda así 14%, sí. Evidenciase un signo de crise política, non? Dentro dunha institución que é moi importante para esta cidade. No debate eu penso que non houbo propostas nen visións distintas de alternativas, realmente non había dous proxectos confrontados e de alguna maneira existe tres funcións fundamentais para a universidade, non? A función investigadora, a función docente e despois unha terceira que é a prescriptiva, non? De coñecemento aplicado para buscar solucións, sobre todo nun momento de crise como o que vemos, non? Se a universidade de alguna maneira naufraxia xa para visualizar as súas propias alternativas, pensemos tamén o que acontece, bueno, pois a nivel social. Por unha banda, estamos diante dunha política de recortes moi forte, non? Por parte dos gobernos de Rajoy e de Feijóo, eso evidentemente condiciona a vida da USC, pero tamén a USC arrastra un problema de eficiencia institucional, non? Que xa ven de moi longo e iso é transversal. E o feito de que non haxa unha alternativa forte fai que a Xunta de Galiza sexa a institución que finalmente teña, bueno, pois un poder máis importante.
Despois existe tamén unha dimensión social, non? Que con todas as dificultades dende os anos 70 democratizouse a entrada na universidade para xente que viña das clases populares, que non tiña recursos e que non tiña cartos, e neses momentos o encarecemento xeral das taxas, o feito de que non avancen outros dispositivos sociais da propia universidade, como poden ser pois as prazas nas residencias ou os recortes nas becas, fai que volvamos a ter esa fenda, non? A hora de que a xente pois con menos recursos poida entrar, non? Porque os criterios de selección non teñen que ver co coñecimento, senón que teñen que ver, bueno, pois que a capacidade de recursos. Nese sentido, ábrese unha brecha social de novo, estamos diante do modelo da dereita, aplicando medidas selectivas e restrictivas, e nos vamos cara ao modelo alemán, priorización de FP, formación de baixo nivel e minijobs, non? De alguna maneira, ese é o escenario que nos deixa neste caso, bueno, pois as políticas do goberno de Madrid. Bueno, non sei se... FPs de bajo nivel? Baixo nivel formativo en relación a uns titularos superiores que o que teñen que facer nestes Es que momentos no entiendo por qué esa calificación de bajo nivel a una formación profesional. O que está pasando. Llevamos mucho tiempo hablando precisamente de que nos equivocamos en la apuesta por la formación única universitaria, muchas veces no apegada a las demandas del mercado laboral y de las propias empresas. Yo creo que la FP en ningún caso puede ser calificada de bajo nivel. Al contrario, en este momento la FP es la que está ofreciendo al mercado laboral una gran parte de los trabajadores que se incorporan al mercado laboral. Pero bueno, a lo mejor esa es parte de otro debate, ¿no? Que é moi interesante, por certo. Absolutamente. No que vexo que non concordades. No. En todo caso, deixa de preguntarlle a Pepe si tiña favorito nestas eleccións. No, ningún. Non te sorprendeu tampouco que fora Viaño o elegido finalmente? A verdade é que o vin con bastante... Bueno, realmente non había un debate de ideas, entón tampouco seguín con moita atención, ¿no? Yo sí estoy de acuerdo en el sentido de que a mí personalmente me dio la impresión de que la campaña era suave, digamos, light, si puedo utilizar. Sobre todo en relación que anterior, ¿no? Efectivamente. Unha segunda volta, 7 candidatos a primeira, sí. Sí. Y probablemente eso explica también el hecho de que fuese tan reñida la diferencia. De hecho, el otro candidato en un momento llegó casi a celebrar la victoria, O ¿no? reconto foi de infarto, me parece, ¿no? Sí, y provocó mucha desilusión. No le conozco personalmente, pero por lo que tengo entendido, pues el nuevo rector tiene un perfil de consenso, ¿no? Y es un hombre pues de un talante muy negociador y por lo tanto creo que seguramente es lo que necesita, ¿no? Un puesto como este, ¿no? Sé que viene del área científica, por lo tanto, me imagino que ese consenso tendrá que aplicarlo sobre todo al área más de ciencias sociales o de letras, donde seguramente pues, los presupuestos son menores a la hora de investigación sobre todo, ¿no? Y por otra parte, sí que también creo que ese talento negociador, pues al parecer también ya lo ha manifestado en alguna entrevista por ahí, que es el talento que va a aplicar también a nivel institucional con las relaciones con la Consellería de Educación, ¿no? Yo, de todas maneras, creo que efectivamente la universidad tiene muchos desafíos, pero uno de ellos fundamentalmente es su financiación y en el caso español, en el caso europeo, pero en el caso español de manera yo creo mucho más acuciada, hay una dependencia absoluta al sector público, ¿no? Y una incapacidad de la universidad a atraer la inversión privada, ¿no? Es una pena que las empresas, pues por una parte, no inviertan en investigación en las universidades. No quiero tampoco acusar a nadie, a ninguno de los dos, es simplemente constatar el hecho de que así como, por ejemplo, en Estados Unidos, buena parte de la investigación académica está financiada por empresas, aquí el abismo que hay entre el mundo universitario y el mundo de la empresa es importante, ¿no? Bueno, Pepe non concorda, pero non falou Xavier, así que agarda un pouquiño, logo lle retrucas a Carla. A ver, Xavier, ti que pensas? Bueno, eu creo que se dixeron aquí pues, tres cousas moi importantes, non, en favor de Viaño, tres cousas moi positivas del, non? Que é unha persona de talante negociador, que procede do ámbito científico e que está apoiado polos máis débiles da universidade, non? Pois son... O sea, que era o teu candidato, non? Me ves dicir. Bueno, eu tampouco tiña ningún tipo de ánimo de adversión a outro candidato, que é unha persona estupenda, pero
pero sí, me parece que era o mellor dos dous candidatos e alégrome de que efectivamente acadara o resultado e sexa o novo rector, non? Eu creo que en canto a si había ou non proxectos alternativos, eu creo que o proxecto alternativo era precisamente frente a Casares, non? Frente ao período anterior. Aí sí que me parece que calquera dos dous presentaba claramente unha alternativa distinta. No caso de Viaño, pois incluso máis achegada aos problemas dos máis débiles, como te decías, non? E despois me parece que quería facer un comentario tamén en relación ao tema este do investimento privado, non? Eu tamén creo que a universidade debe de, efectivamente, achegarse máis á realidade económica e social do país, non? Iso é unha necesidade urxentísima, pero claro, é moi difícil en un momento como este, onde as empresas están carentes de oxígeno financiero, non? Tampouco lo hacía en nunha a época de las vacas gordas. Tampouco, efectivamente, pero bueno, son Unha materia pendente. Unha materia pendente que en todo caso eu non achaco tanto a defectos que poida ter o sistema universitario, xa falo trascendendo máis ao longo do tempo, sino que eu creo que ten que ver tamén co tratamento fiscal deste tipo de recursos que as empresas poidan dedicar a investigación, cosa que en Estados Unidos ten un tratamento moi distinto, unha cultura empresarial efectivamente, tamén, o de España, e ten que ver tamén con o número de grandes compañías que existen en Estados Unidos en relación aos que existen aquí, non? Aquí, de todas formas, hai en Galicia algunha gran compañía que podía perfectamente permitirse, non vamos a señalar, pero todos temos na cabeza, algunha que podía permitirse perfectamente, un apoio á universidade en temas de investigación, evidentemente, ainda que fora enfocado a cuestións que lle foran de interés científico, non? Pero, en definitiva, eu creo que Viaño ten por diante un período de traballo moi complexo e neso vai a ser de moita axuda ao seu talante negociador. Tampouco pode facelo de outra maneira, porque a universidade pode, efectivamente, elevar o tono de exixencia ante as administracións, pero tampouco pode romper con elas, porque, efectivamente, hai un entente de relación que, evidentemente, ten que ter, porque a Consellería ten competencias dentro da universidade, condiciona moitas, non só a cuestión económica, sino outras moitas cuestións formais, e, polo tanto, efectivamente, a relación ten que existir, aínda que o tono de exixencia de recursos se aumente, non? E despois, para facer unha política dentro das competencias propias que poida ter un equipo reitoral, das cousas que se poidan cambiar, pois tamén é certo que para cambialas vai a ter que ser con moito diálogo interno, porque, modificar o mapa de titulacións ou cosas deste tipo sempre traen conflictos, modificar, ou potenciar as distintas áreas de profesorado, ou utilizar o profesorado de outra forma, sempre trae conflictos, e, efectivamente, creo que neste sentido, nun momento como este, vai a ser un bon rector, estou convencido. A ver, Pepe, que querías sobre o investimento privado, algo querías dicir, non? Todos con brevidade, eso sí, A ver, non era sobre o investimento privado, despois tamén tocarei o tema, era en relación ao que pretendía dicir sobre a formación profesional, non estaba despreciando. O que pasa é que o que se está primando agora é, de alguna maneira, conducir que a xente vaya, de alguna maneira, abandone a universidade e vaya cara ali, non que exista formación profesional. De feito, o comentaba Praza Pública recentemente, 260.000 persoas nos últimos anos deixaron o país porque non encontran traballo, non? Tamén habería que reflexionar se a formación profesional sirve ou non para colocar as persoas que pasan por ela, non? Eu penso que existe outro problema cos titulados superiores, non? Que, de alguna maneira, se merman os servizos públicos porque eses profesionais teñen que deixar o país para poder exercer. Hai moitísima xente do sector da sanidade que ten que ir a traballar a Inglaterra, moitísimos médicos e moitísimas enfermeiras, e despois tamén acontece co tema da investigación. No Estado español formamos investigadores que despois teñen que realizar a súa carreira profesional noutras partes da Unión Europea. E entón, esa formación que de alguna maneira fan repercute no Produto Interior Bruto de outros países, non repercute aquí. Despois, eu penso que o problema non é o sector público é importante, e de
feito, o pouco crecemento que temos ven onde precisamente se invirte no sector público, penso que iso non é así, e eu non sei se o talante negociador do novo rector servirá para rematar con certas prácticas e con certos privilexios que non repercuten en nada na eficiencia institucional da USC. Penso que son cousas tamén importantes, non? Eu penso que tamén a propia institución ten que facer unha reflexión. Vamos, o debate sobre a defensa da Universidade Pública que comparto e mezclado coa FP creo que é un mal debate, porque mira, hai un dato moi evidente. Eu non falei da FP. Xa, bueno, falaste os dous. Sí, falamos os dous, pero bueno, simplemente quería tamén vou falar eu, non pasa nada. Pois hai un dato moi claro. Hai 1 millón de persoas que quedaron en paro nesta crisis que non teñen ningún tipo de estudios. Entón, claro, non van a poder ser todos universitarios. A maioría teñen xa, pois... non, pero non digo non van a poder no sentido económico, digo no sentido de que o país non vai a poder formar. As universidades non teñen 1 millón de plazas para formar nos próximos anos. No existe un país que funcione razonablemente bien con todos sus trabajadores universitarios. Evidentemente. Eso es absolutamente no, digo que no existe, y en todo caso no debería existir tampoco, un país en el que funcione con todos sus ciudadanos titulados superiores, ¿no? Es decir, eso... Pero o problema é que se recorta esas becas, precisamente hai un sector da A poboación ver, vamos a hablar con un poco de rigor. Tú has hablado de recorte, has hablado del incremento de las tasas. Galicia es la comunidad donde menos han subido las tasas, es de las comunidades donde tiene las tasas más bajas. Yo insisto en que creo que la FP no solo es perfectamente válida y son estudios de nivel, sino que además hay que potenciarlo. Hay que potenciarlo precisamente porque lo que hablábamos antes. Está potenciando, de feito. Se está potenciando y hay muchísima gente que incluso después de terminar estudios universitarios va a la FP porque se da cuenta de que la FP se adapta mejor a las necesidades del mercado laboral. Eso quiere decir, por una parte, que a lo mejor hay que, los estudios universitarios superiores deberían plantearse su relación de inserción laboral de sus alumnos, ¿no? Sí, eu solo decir, rapidamente, que temos que pasar outras cuestións. Que efectivamente un país non pode formar universitarios ilimitadamente, non ten que haber un número de plazas ou un número de tal, ahora, ou ten que habelas en igualdade de acceso para todos os cidadáns. O sea, o que non pode ser é que se limiten as plazas e a continuación se endurezan desde o punto de vista económico os requisitos para acceder á universidade. Non me refiero só ás tasas, sino ao feito de estar desplazado vivindo nun sitio. Por tanto, o tema das becas, e ahora mesmo acabamos de ver o último recorte de tapadillo, non? Donde se nos anunciou que era o ano onde máis becas había, non? E resulta que pois, de media van a cobrar 300 euros menos cada estudiante na súa beca, non? Entón, claro, esas contradiccións efectivamente non se poden dar, non? Unha persoa que teña capacidade intelectual para desenvolver unha carreira universitaria ten que ter os recursos, si nos ten propios públicos, para desenvolvela, porque é un dereito. No creo que en Galicia quede nadie con esas capacidades intelectuales, como tú has dicho, sin la posibilidad de hacer una carrera universitaria. Eu conozco xente que tuvo que deixar a carreira por problemas económicos. Pues yo le tomaría la palabra al consejero de Educación, que ha dicho que efectivamente, lo decía hace unos días, le tomaría la palabra e iría a manifestar esas dificultades. A porta da consellería facer cola. Pues, por supuesto, hai que tomar a palabra. As políticas laborais para xente moza, evidentemente está ben que se potencie a formación profesional, pero temos un paro juvenil que é superior ao 50% neste país. Entón, esas políticas terán algún defecto e terán algún problema, non? Eu penso que nese sentido o que non se pode permitir ningún país é que a mocidade abandone o país, incluso xente con alta formación. Non estamos falando só de xente que non ten formación, non? E eu penso que esa lacra é algo que este país viviu históricamente que levamos moitísimo tempo sin padecer, non? Bueno, poderíamos seguir por aquí
na tertulia, pero temos outras cuestións. Empezamos falando das eleccións, a elección do novo reitor da USC. Imos falar xa de outras eleccións, as que nos teñen ocupados todos os días. Bueno, hoxe hai dous protagonistas destacados. Dicía unha presentación, unha nova ministra de Agricultura, Isabel García Tejerina, ata agora número 2 de Cañete. Acertaron desta volta as quinielas, non? Porque era xa sinalada dende hai xa uns días. Pódese centrar por fin Cañete na carreira cara ás eleccións do 25 de maio. O certo é que parecía que empezaba a estar xa un pouco incómodo, non? Por esta demora, non? En deixar o ministerio. E logo, outro dos protagonistas da xornada é José María Aznar, non? Hoxe lle preguntaban que lle parece, non? Que non vai a participar na campaña co seu partido, e dicía que lle tería gustado moito dar un mitin con Arias Cañete, un gran amigo, non? Un gran candidato. Bueno, xa saía rapidamente Esperanza Aguirre a decirlle, bueno, pues se quere un mitin que non se preocupe, que xa lle organizamos rapidamente. Bueno, en todo caso... Como estuvo outro día de Torera, pues xa que Torera, sí. Hoxe non falamos de Esperanza Aguirre, bueno, imos falar de Aznar. Que vos parece, en todo caso, ti, Xavier, que prescinda o PP de Aznar? Porque, por exemplo, Zapatero estará aquí en Galicia, non? Con José Blanco, e, bueno, noutros puntos, por suposto, do Estado, pero Aznar non estará. Ti que che parece? Unha boa decisión do Partido Popular? Ojalá sea mala, ¿no? Pero sea mala... Ti non queres que acerten, pero nin de casualidade. Vamos, efectivamente, cando o inimigo se equivoca non entreteñas, non? É o que se dice. Bueno, bromas aparte, eu creo que, efectivamente, iso o que desvela é que hai, efectivamente, tensións moi fortes entre Aznar e a dirección do partido, non? Porque non se me ocorre outra cuestión, non? Ahora, me parece que deixar a Aznar como verso suelto pode ter máis riscos que expoñerte aquí nun mitin diga 4 tonterías, non? E eu creo que, efectivamente, o feito de que se vexa excluída a parte máis á dereita, non, do Partido Popular, pois pode dar alas a outras candidaturas donde hai moitos amigos de Aznar, non? Como Vox, por exemplo, donde efectivamente hai xente, ex dirixentes do Partido Popular, que se sitúan á dereita do partido e que bueno, pode haber unha parte do electorado que se cabree con esta decisión de deixar a Aznar fora e opte por castigar ao PP hacia a dereita. Pode existir ese risco, pero en calquera caso eu creo que o que sucede é que teñen medo que diga alguna tontería no mitin, e esa é a cuestión, ¿no? A ver, Carla e Pepe. Bueno, yo creo que miedo a que eso suceda realmente no creo, ¿no? Me da la impresión de que el Partido Popular es un partido quizás el más homogéneo y coherente a pesar de las fisuras, y en todo caso con respecto al señor Aznar, a mí lo que me parece que no es conveniente, no es muy positivo sacar a los ex a la calle, ¿no? Y sacar a los ex a la palestra, y con esto me refiero pues a la salida el otro día de Rodríguez Zapatero, que también, bueno, pues seguramente más de algún militante de su partido habrá compartido, yo así lo he escuchado en todo caso, algunas inconveniencias, ¿no? de su discurso un tanto demagógico, ¿no? Pero bueno, yo francamente creo que los expresidentes del gobierno, yo creo que los expresidentes del gobierno deberían mirar a lo mejor esto desde el banquillo, ¿no? Que es donde deben estar, o no desde el banquillo, desde bambalinas, porque ya evidentemente no creo que vuelvan a jugar un partido, ¿no? Porque la campaña no es de ellos, ni la campaña es de ellos, ni ellos son los candidatos, ni van a tener un peso sustancial, ¿no? Yo creo que hay que dejar pues, a los candidatos, a sus partidos, esa responsabilidad. ¿Que pueda esto provocar? La verdad es que no lo creo. Yo creo que Aznar evidentemente es un hombre mediático, que lo que diga va a crear titulares, y Esperanza Aguirre, por supuesto, lo que diga va a crear titular. De ahí a que vaya más, la verdad es que lo dudo, ¿eh? A ver, Pepe. A ver, eu penso que estamos diante dunha campaña que xa se pretende que sexa dun baixo perfil, non? O debate sobre Europa, de alguna maneira, está totalmente apacado. Cañete non parece un baixo perfil, eh? Bueno, Cañete ten declaracións moi interesantes sobre o tema das mulleres, sobre os camareros, e o sitio onde nace, non? Que é un candidato que dá moito xogo, non? Eu penso que nese sentido, as fisuras que se mostran no PP... Cañete brava, tamén, Cañete brava, sí. As fisuras que se dan no PP tamén chegan a este país, non? Vemos os escándalos da corrupción e ninguén pon fin a iso.
eso, e claro, asumir unha campaña electoral, bueno, pois co Concello de Compostela como está, tamén con outros casos que hai a nivel de Estado, pois eu penso que é complexo, non? Existe un interés en que non haxa participación, porque parece que todo parece indicar que a participación precisamente beneficia a outras forzas que non son nin o PP nin o Partido Socialista, non? Onte en Compostela estivo Alexis Tsipras, non, presentando a candidatura de AGE, de Lidia Senra, ás eleccións europeas, e parece que a esas forzas nos vai a tocar outra tarefa, non, que politizar de alguma maneira o desencanto e fomentar a participación nun momento onde non se están poñendo máis alternativas que seguir os dictados de Angela Merkel, non? Apuntouse aí un tanto AGE, non? Digo, porque era o seu único acto en España, non? Previsto en España. Foi o único acto que Alexis Tsipras fixo no Estado español e agora esperamos ter unha campaña, bueno, moi prolongada durante todas as próximas semanas precisamente para fomentar a participación, Bueno, non? pero eso foi un acto de casualidade, non? Non foi ningún acto de Sí, casualidade. digo de casualidade. Casualidade foi Pepe Blanco na vosa lista, non? Digo de casualidade porque se houberades optado pola outra decisión estaríades no mitin de Ana Miranda, Que non? decisión? Digo, Que levamos defendéndonos durante meses. Claro. Iso Non non me é pearías así. por esa decisión, non optaría nunca na vida. Por certo que dicía Ana Miranda que non hai en Galicia ninguén que estea máis á esquerda que o BNG, E o dicía ben alto e ben claro, Ana Miranda debería dedicarse a facerlle oposición ao PP, e non a AGE, pero bueno. Bueno, eu creo que se Se dedica ve que la coherencia del mundo nacionalista es férrea, ¿no? Bueno, mas en canto dende a esas logo declaracións de Ana non Miranda temos teño os mesmos que problemas decir que teñen outras forzas. A min temo unha impresión bastante negativa, non? Porque efectivamente dá a impresión como se eles mesmos estuveran extremando, non? Vamos, non é que naide diga que o Bloque se está radicalizando, que son eles mesmos, en primeira persona, a súa candidata, a que extrema as súas posicións, non? E a mí non me parece que eso sea electoralmente un acerto, non? Porque estamos falando de que se coloca máis a esquerda que naide, non? O cual non sei se moi ben quere dar unha patada para un lado ou para outro, ou para todos, non? Pero me parece que non é unha cousa acertada. E pois hai unha cousa que é evidente, o sea, cada partido vai ter que mover os seus. Eu estou moi convencido, sempre se fala cando hai eleccións deste tema do trasvase de voto, non? E eu creo que existe moito menos do que os estadísticos pensan, non? E ao final o que sucede é que se un partido é capaz de mobilizar o seu electorado, pois ten un bon resultado. E se non ten capacidade de mobilizalo, pois non? Entón, eu non entendo moi ben a estrategia do PP, porque sí comparto contigo en que dá toda a impresión polo tardanza en nombrar o candidato, por, bueno, unha actitud así moi remolona en relación a todo, se nada se move, incluso a ministra nombra para non mover nada de nada, pero, bueno, hai unha campaña así de que, bueno, pode cambiar e pode, no tempo que falta, poden apurar... Logo da Ponte se animará. Pisar o acelerador, non sei, pero sí me dá a impresión de que... E ao final estou convencido de que como non mobilicen o seu electorado, pois o seu electorado non vai ir a votar, ou vai ir a votar en menos medida, non? Carla, ¿qué crees? Vamos a ver, con respecto al tema del bloque y esa expresión de no hay nadie más a la izquierda que nosotros, está claro que están intentando disputar ese electorado de izquierda a AGE, ¿no? Bueno, como peleándose por esos votos, ¿no? Evidencia esa fractura, ¿no? Que ya surgió hace mucho tiempo, pero que está más que patente, ¿no? Por otra parte, yo realmente en unas elecciones europeas, y yo creo que aquí eso también lo he dicho en alguna otra ocasión cuando empezamos a hablar de esto, en Europa hay dos grandes corrientes políticas y en el Parlamento Europeo hay dos grandes corrientes políticas, que son el socialismo o la socialdemocracia y el Partido Popular, ¿no? Europeo. Yo creo que en este momento a España lo que más le interesa es recuperar el peso político que había perdido en los últimos años, ¿no? Es decir, volver a recuperar peso político precisamente para poder defender mejor los intereses nacionales, ¿no? Y eso, evidentemente, me parece que solo lo pueden aspirar a hacerlo los grandes partidos. Lo otro,
me parece perfectamente legítimo y la pluralidad democrática es bienvenida, pero seamos realistas, quienes deciden la política a nivel europeo son esas dos grandes formaciones, muchas veces en alternancia. Y es más, no solamente la deciden ellos, sino que lo que separa a unos y a otros a nivel europeo y de grandes políticas económicas es mínimo minimorum. Bueno, aí ten que algo que decir Pepe seguro e Xavier tamén, pero pídevos brevidade, a ver. Ese penso que precisamente o problema, non? De alguna maneira se está a desmantelar a nivel europeo o estado do benestar e iso fai que esas forzas entren en crise, non? Alexis Tsipras son las mismas fuerzas que lo crearon, un segundo, Alexis. Ojo, son las mismas fuerzas que lo crearon. Noutro contexto xeopolítico diferente e por que habrían de querer desmantelarlo ahora? Bueno, están a facer. No, precisamente ti falabas de que o mundo da empresa entraba no público, e iso é unha das consecuencias. Non? Eu penso que neste momento estamos vendo como, por exemplo, en Alemanha existe un goberno conservador e socialdemócrata, non? E eu penso que nese sentido se está, de alguna maneira, como ti ben o indicabas, renunciando á aposta reformista por parte da socialdemocracia, non? Entón, iso fai tamén necesario non ir máis á esquerda, senón precisamente centrar o discurso en levantar un muro popular en contra dos recortes, na defensa dos servizos públicos, e nese sentido proxectar unha alternativa. Esa foto que ti dibuixas, por exemplo, en Grecia non se vai a dar xa, o Partido Socialdemócrata vai a ter menos unha porcentaxe menor que o Partido Socialista. Que no tiene sí, pero peso... é que as medidas que se impuxeron en Europa, de alguna maneira se foi o laboratorio para os países do sur, e despois vemos como no norte, en Francia, perdona, pero ha sido el laboratorio de la pésima gestión política de años, desas dúas grandes tradicións, non de outras. No intentemos culpar a Alemania de la mala gestión griega, de su política y de su política económica y de las mentiras que cometió, ¿no? Sí. En su gestión económica. Brevemente. Sí, eu queria decir algunhas cousas. Primeiro, que estamos en eleccións europeas e hai que mirar un pouco para Europa e hai que mirar un pouco a información desde o punto de vista do ámbito europeo, non? No Parlamento Europeo, que é un reflexo indirecto das tendencias políticas nacionales, no seu conxunto, tuvo maioría a esquerda, o grupo socialista xunto con outras forzas de esquerda, pero con o Partido Socialista como primeira forza de esquerda, tuveron maioría hasta o 99, perdón. Foron os anos dos fondos de cohesión, foron os anos dos fondos estruturales, foron os anos do libro blanco do emprego de Delors, foron os anos da elaboración do Tratado de Lisboa, foron os anos da posta en marcha do proxecto de Constitución Europea. Do 99 en adiante, o Parlamento tórnase azul e goberna ten maioría o grupo dos partidos de dereitas, que tampouco é un solo, hai varios grupos parlamentarios, e dende entón hai un cambio, nace a troika, a política dos recortes ante a crisis. Por certo, montase unha crisis ou sucede unha crisis, montase o mellor un pouco forte, sí, bastante forte, decirlo así, pero o argumento que vou decir vades entender. Hai unha crisis que ten como elemento principal a subida da prima de risco nos países do sur. Curiosamente, en tres países onde había un goberno socialista, en Grecia, en Portugal e en España, e esa crisis da prima de risco remata un día que o presidente do Banco Central Europeo se lle ocurre decir que facerá todo o que sea necesario para que a prima de risco non supere non sei que nivel, non? E a partir dese día, ao día seguinte, empezou a baixar a prima de risco. Entón, non ten a sensación de que hai unha parte da crisis que pode ter razóns na Lehman Brothers, e na quiebra de bancos americanos, e na subprime, en todo isto, pero hai outra parte da crisis que ten claramente raíces nunha conspiración frente aos países do sur, en este caso, como digo, gobernados naquele momento por tres socialistas, non? E entón eu creo que eso, para cambiar eso, hai que cambiar a correlación de forzas en Europa de unha forma clara, non?
E, bueno, en ese contexto, decir que o SPD renuncia ao reformismo é non ter nin idea do que sucede en Alemania. Nin da dinámica política, nin da dinámica política, por favor, deixame acabar. Non ten nada que ver a dinámica política en España con Alemania. E decir eso é non conocer, por exemplo, que o SPD, para entrar no goberno con Merkel, fixo un referéndum entre todos os seus militantes onde votaron máis de 400.000 personas, non? Ou é desconocer, por exemplo, que puxo unha serie de condicións reformistas, entre elas unha cousa que Angela Merkel non quería facer nin en pintura, que foi o establecimento dun salario mínimo en Alemania, que, por certo, de 1.300 euros. Pepe, a modo de titular, que temos que ir a publicidade. Sí, a ver, eu penso que se abre un camiño para a participación e para crear novos espazos políticos nun momento de crise sistémica, non? Porque realmente non foi un elemento que ten que ver cunha conspiración, non? Realmente quebrou o sistema de construcción de emprego co tema da burbulla inmobiliaria, é unha cuestión superestrutural que de alguna maneira viña encaminada polas dúas grandes políticas que estableceron tanto o PP como o PSOE, e nese sentido no que se establece a diferencia. Eu penso que a cidadanía o percibe e que a cidadanía vai apostar por abrir fenda e por crear novas alternativas, porque claro, Pepe Blanco algo que tivo que ver cos últimos anos do goberno de Zapatero. Carla, titular, que non entre Xavier a falar de Pepe Blanco, senón non vamos a publicidade. No, titular solamente pues el tema de la abstención, que yo creo que es prioritario, ¿no? Efectivamente, movilizar, es difícil, es muy difícil movilizar a la ciudadanía para que vote, sobre todo porque el voto, insisto, está concentrado en esas dos grandes tendencias políticas que son la socialdemocracia y los partidos más conservadores, ¿no? Y por lo tanto, la percepción de la gente es que no hay tanta diferencia y por lo tanto pues no, es mucho más difícil movilizarlo, eso a nivel europeo. Y luego, porque seguimos marcadamente con una visión absolutamente interna de la política, ¿no? Errónea a mi juicio también, porque efectivamente quien está marcando los ritmos seguirá marcando los ritmos y además creo que es bueno que siga marcando los ritmos porque precisamente en la alianza con la Unión Europea es donde tenemos la fuerza, es Europa, ¿no? Ahora, yo creo que la jugada fundamental es que España sea fuerte en Europa. Bueno, poderíamos seguir por aquí, sei que queredes decir cousas, pero é que non teño tempo, teño que ir a publicidade e falar a volta de Cataluña, así que se vos parece, deixamos o tema das eleccións europeas para outro programa que teremos ocasión antes de que chegue ese día o 25 de maio, e xa seguiremos comentando, facemos unha pausa pequeniña e volvemos de contado co Faladoiro.